tímido, ¿tú sabes qué es? Algo de magia. Recoller. Entonces a xente, pois para recoller, pois que facía? Facía, primeiro, metía os dedos no chan, facía buratos e sacaba para meter as sementes. Pero para facer iso tiñan que facer quencemento de dedos. A ver, vos sabedes facer un quencemento de dedos? Vamos a calentar os dedos, vale? Collemos o dedo e facémoslo así. Vale? Collemos outro dedo, facémoslo así. Vale? A ver, un dedo así, vale? Outro dedo así, vale? Así, todos, moi ben, moi ben, moi ben. ¡Ah! ¡Ah! ¡O dedo! ¡O dedo! ¡Detrás! ¡Detrás! ¿Dónde? ¡Detrás de la mano! ¡Detrás da man! De que man? ¡Esta! Non, non está detrás da man. Sabedes onde está? Por vedes que eu aquí teño unha caixa. Vede a caixa? Vale. E como está a caixa? Vacía. Seguro? La veo. Vale. Vamos a enseñar o conxuro do Samaín. Vos que palabra máxica sabedes? Por favor. Por favor, é a maior palabra do mundo. A maior palabra do mundo, por favor. Vale. Entón vamos a aprender unha nova palabra máxica, que é cabacín, cabazán. A ver, como é? Cabacín, cabazán. Non escoitei nada. Cabacín, cabazán. Mais alto, Sí, cabazán. que chega o fin do verán. Entón Sí. prendemos lume a caixa, e na caixa aparecerá o meu dedo. Xa temos o dedo, xa fixemos magia. Non? Vale, vale. Bien. Dixemos que era unha época de colleitas, de abundancia. Vos sabedes o que é abundancia? No. Alguén dirá, ter moitos cartos. Pois non, non é abundancia eso. Abundancia é ter todo o que un necesita para poder ser feliz. Isto é o libro da abundancia. É un libro donde cando empeza a tua vida non tes nada. Está totalmente baleiro. É un libro baleiro.
como as vosas vidas. Cando entra xente que vos importa, cando facedes cousas polas que vos sentides realizadas e realizados, enchédelo de abundancia. En época de Samaín, a abundancia consíguese con unha palabra máxica. Cal é a palabra máxica? Qui sabe? Calabacín. Calabacín, Cale. calabazón. Cal é a palabra máxica? Por favor. Pero eu enseñeivos cal era a palabra máxica de hoxe. Cal é a palabra máxica? Calabazón. Cabacín, cabazán. Alto. Calabacín, calabazón. A ver, seguides sin ter abundancia. Non se escoita. Como é? Calabacín, calabazón. Entonces abundancia enche as cousas do libro. Véchedelo. No. Volvédelo a repetir. Calabacín, Calabazón. O libro enchese de cousas. Como vexo que isto non foi suficiente, vades ter que berrar moito máis alto. Entonces, ahora quero o grito máis alto que podades dar en toda a tarde. Vale. Calabacín, calabazón. E con eso, a abundancia enche todo nas vosas vidas. Guai. Eso sí me gusta. Que vos valen as cousas? Bolsa. Dinero. Cartos. Dinero. E vos credes que os cartos o dinero fai vos ser abundantes? No. Vale. Eu digo vos unha cousa, que son os cartos? Papel. Papel. Eso é o que son os cartos, verdad? Tarjetas. Tarjeta, vale. Tarjeta tamén son... Eu teño aquí un papel e teño unha impresora de cartos. Unha impresora de cartos, distintivo. Si, non? Credes vos que é unha impresora de cartos? Como é a palabra máxica da abundancia? Calabacín, calabazón. Non escoitei nada. Calabacín, calabazón. E co cabacín cabazán, de repente, o que empeza a pasar é que un papel convértese Vete por papel a la autocaravana, anda. nun billete. Pero os billetes, credes que son abundancia? Sabedes que facemos coa abundancia dos billetes no país de Samaín? Ay, no. No. Vos credes que os cartos non se poden queimar? Se se queiman os cartos, se os cartos se queimaran, teríamos cousas boas. Qué guay. Valentina, vamos a dormir. Tus ojos hermosos me dicen que sí. No te apures que yo estoy aquí. Te velaré el sueño, te arrullaré a dormir. Valentina non pode dormir, porque na súa casa hai un armario que cando se vai deitar fai ruido. Sabedes como fai o armario de Valentina? Como fai o armario de Valentina? Cada vez que se acerca o armario, Valentina escoita e ten medo. E cada noite que se deita, antes de pechar os ollos, escoita unha risa como esta. Como é a risa? Moi ben. Pois esa é unha noite. E a seguinte noite, Valentina vaise deitar escoita do armario. E antes de pechar os ollos, escoita. Noite tras noite. Chega, escoita o armario. Deítase e antes de pechar os ollos, se escoita eso, Valentina durme. Como escoita antes de pechar os ollos?
ben. La, la, la.